O 17 de maio de 2026 celébrase o Día das Letras Galegas, este ano adicado a Begoña Camaño, xornalista e escritora. A súa novela, Morgana en Esmelle, conseguiu un gran recoñecemento por parte da crítica. Este relato, baseado na materia de Bretaña, está relacionado coa obra de Cunqueiro, ambientada nos montes de Esmelle, na imaxinaria Terra de Miranda en terras lucenses de Mondoñedo. Se na obra de Cunqueiro o protagonista era Merlín, o eixo central para Camaño é Morgana, que envolve a Esmelle para que este renda contas pola caída de Camelot e Avalon. A autora elixe contar a historia a través de personaxes que antes eran secundarios, como Morgana e a súa tía Viviana. Ao facelo, dalles a voz e a importancia que en anteriores relatos non tiveran. No Arquivo do Reino de Galicia contamos cunha entrevista feita a Cunqueiro en 1976. Vexamos o que opinaba da súa propia novela. Que nesa zona de Mondoñedo hai unha tradición oral, moita lenda, un país que ten moitos tesouros cheos de ouro, como estes que hai agora en Lugo, Monforte e outros lugares. Todo elo configurou un pouco a miña estimanza dese mundo no que eu me desenvolvía. É unha casa dos meus avós en Río Torto, que é unha zona montañosa e arcaica, ouvía as historias durante esas noites longas e puiden adquirir certa avelencia para contar. No meu Merlín, digo unha cousa que conta un nas historias, como hai que as adobar, como os guisos ou as comidas. E un dato moi curioso desta entrevista é o que resposta cando se lle pregunta: cree vostede que se chegará axiña a ensinar o galego legalmente nas escolas? Sí, claro, porque noutro tempo había a prevención social, porque se pensaba que falar en castellano era falar ben, e falar en galego era falar mal, e cousa de xente pobre, pero esta actitude está desaparecendo. O outro día eu estaba a falar con certo individuo, eu en galego e el respostándome en castellano, ata que me cabreei. Pero imos ver, coño, vostede de onde é, díxenlle. Si eu lle falo en galego, por que me resposta en castellano? Porque non sei falar o galego. Ao mellor vostede pensa que sabe falar ben o castellano, pois non sabe. De xeito que fale o galego da súa aldea e déixese de caralladas.